Ben, segundo o Comité Asesor de Vacinas, o meningococo é unha bacteria causante de infeccións pouco frecuentes pero moi graves, como meningitis ou sepsis, que poden deixar secuelas importantes e producen a morte en aproximadamente un de cada 10 casos. O 30% das persoas infectadas sobreviven, pero quedan con graves secuelas como sordeira, amputacións, déficits cognitivos e outras. Segundo a OMS, as enfermedades meningocócicas están asociadas a unha elevada tasa de letalidade entre o 5 e o 15%, incluso cando se dispoñen de servicios médicos satisfactorios. A quimioprofilaxis é, en xeral, según a OMS, insuficiente para loitar contra a enfermidade. E este xermen, ademais, inda que pode actuar e infectar a persoas en calqueira edade, os casos máis frecuentes dase en nenos pequenos e adolescentes. Polo tanto, a política que sigue o Partido Popular en relación con esta vacina é desprotexer precisamente a infancia, non os adultos. É un ataque directo aos nenos e ás nenas. É poñer a saúde dos menores en perigo, simplemente por aforrarse uns euros. No Estado español, actualmente, o principal causante da enfermedade meningocócica é o grupo B. O que era tamén no Estado español causante de moitas enfermedades, o meningococo C, está controlado grazas á normalización da vacinación. A infección por meningococo B pode tratarse con antibióticos, pero como xa dixen, non son moi infectivos, por iso a mellor prevención é a vacinación. A Asociación Española de Pediatría recomenda a vacinación a partir dos 2 meses de idade. Esta vacina non está financiada polo Sistema da Seguridade Social, salvo para persoas inmunodeprimidas e en algúns outros casos, pero sí está permitida a súa venda en farmacias sempre que a persoa que vaya por ela pague o 100% do precio da vacina. É dicir, non é que non, a Seguridade Social non asuma esta vacina como unha vacina financiada pola Seguridade Social, senón que reconocendo a súa efectividade e a súa necesidade permite e autoriza a súa venda, pero non a vai a cubrir. É dicir, está cubrindo nada máis que a protección dos nenos e nenas con uns pais e nais que podan asumir o precio da vacina. É unha enfermedade de declaración obligatoria precisamente pola súa gravidade e pola facilidade que ten de contagio e polas secuelas que deixan, que ao final sale moito máis caro para o sistema de seguridade social ter persoas dependentes, aparte da tristeza que as políticas do goberno provoquen mortes de nenos e nenas, ou que nenos e nenas queden con secuelas que os convertirán en persoas dependentes o resto da súa vida, e polo tanto que saldrán tamén incluso pois economicamente máis caro para o propio Estado. Polo tanto, eu vou apoiar esta iniciativa, vou apoiar tamén a emenda in voce se acepta, pero creo que o goberno galego debería de ser máis serio. Debería realmente de pensar non só en facer propaganda, sino en levar adiante medidas efectivas que non teñen, ademais, un elevado coste económico, pero sí ten un elevado coste en vidas humanas e na vida dos nenos e das nenas. Nos anos 60 e 70, a principio dos 80, Galicia sufriu un dos brotes máis virulentos de meningitis de toda a Europa e morreron moitos nenos e nenas galegos. Non queremos volver a pasar por esa situación, e moito menos no noso país, onde a incidencia en Galiza da infección por meningitis B é moi superior a do resto do Estado. Polo tanto, é imprescindible que se introduza esa vacuna. Pero peor é que esta negación do Partido Popular a aceptar a inclusión da vacuna non é porque sean ineptos, non é porque descoñezan as consecuencias, non é porque sean uns inútiles, é porque é a política que queren facer, é un plan maquiavélico do Partido Popular, é a súa política. Primeiro lexisla
agora para empobrecer a maioría social, despois aumenta os impostos indirectos, despois introduce os copagos na sanidade, despois elimina os medicamentos da lista de medicamentos financiados pola Seguridade Social e agora retira as vacinas dos nenos e nenas da Seguridade Social. Un auténtico ataque á maioría social, un auténtico ataque á parte da sociedade máis vulnerable, un auténtico ataque ás persoas máis pobres. Non se equivocan, o triste que non o fan mal, o triste que é o que queren facer, o triste é que solo queren protexer as clases altas. Ese é o seu problema, que é o que queren facer. Nada máis.